Sí, a usted. ¿Quién está despidiendo? Ya. Hola, buenos días. ¿Me podría decir dónde está la oficina de objetos perdidos? Hola. Hola. Dígame. Yo es que perdí mi lengua. E cando perdeu? Pues hará unos 10, 11 años. Sí, 11 años. Fue en agosto. En agosto. E sabería dicirme en que lugar a perdeu? Pues aquí mismo. Fue en Sada, sí. Fue en un pub que hay ahí abajo que se llama Moby Dick. Además, justamente ahí conocí a mi mujer. Entón, como di que se chamaba o pub? Moby Dick. Ai, entón, tengo que mirar na base de datos. Por favor, acompáñeme. Sente aí, por favor. A ver, a ver. Sí, parece que temos algo así, pero aparéceme como 10 linguas con esas características. Sabería dicirme algo máis dela? Pues no le sé, es que casi ni me acuerdo. Algunha característica especial, por exemplo? Uf. A ver, aquí temos unha con seseo implosivo. Perdón? Sí, recórdase vostede falaba con seseo, é dicir, luz, feliz. Ah, sí, como mi madre. Es que yo soy de la zona de Malpica. Ah, pois esta, atopeina. Ah, pues debe ser esa. A ver, aquí veo seseo implosivo. Agarde un momentiño, por favor, vou buscala. Comproba a ver se é a súa. A ver, probando. Un, dous, tres. Sí, é a miña lingua. Moitas grazas. Pensei que a perdera. Non sabía que existía esta oficina. Agora mesmo vou dicir a miña muller. É que sabes, imos ter unha filla. Sí, xa sei, por eso abrí esta oficina. Non pode imaginarse a de linguas que temos aquí. Moitas. Uf. Pois Pois nada, home, alegría. Estoulle moi agradecido. Nada, home, nada. Pero, canto lle debo? Como? Sígame, canto lle teño que pagar? Nada, home, nada. Isto non ten prezo. A lingua é súa, pero eso sí, non a volva a perder, vale? Vale. Acompáñao ata a porta. E se sabe de alguén que perdera a súa lingua, dígalle que pase por aquí. Moi ben, pois veña, ata logo. Veña, adeus, a servir.